A vindeira semana, a Xunta de Goberno da Deputación aprobará o prego de condicións para a contratación do suministro eléctrico nos 46 municipios que se adheriron á iniciativa provincial. Esta liña de cooperación cos concellos, que supoñerá un importante aforro para as arcas municipais, continuarese con outras medidas como a xestión do patrimonio ou o ciclo da auga. Tal e como reflicte este mapa da provincia, unha ampla maioría dos concellos sumáronse a esta iniciativa. En total, son 46 municipios os que a través da Deputación realizarán a contratación conxunta da suministración eléctrica. Que a suma de todos converteránse no segundo cliente da provincia só por detrás de Alcoa. O que pretendemos é que, diríamos, constituirnos en compradores de enerxía eléctrica buscando unha baixa no prezo por kilovatio para que os concellos teñan aforros que son moi importantes en época de crise. O consumo anual que se vai contratar supera os 48 millóns de kilovatios hora. A maior parte, en concreto, 47%, corresponde a menos de 10 kilovatios. Pola contra, o 5% é de alta tensión. Este consumo anual equivale aproximadamente ao de 72 museos provinciais ou 28 pazos dos deportes provinciais ou 2.000 campos de fútbol dun concello pequeno. Polo que respecta á potencia do suministro eléctrico dos 46 concellos, sitúase por enriba dos 31.100 kilovatios. Esta modalidade de cooperación, que ten por obxectivo aforrar cartos aos concellos, abordarase noutras materias. Especialmente os bienes eléctricos, a desratización, así mesmo a xestión do patrimonio, a situación dos abastecimentos de auga, das augas residuales, etcétera, etcétera. No prego de condicións do concurso que concurrirán as empresas eléctricas establécense criterios de valoración en termos de potencia, consumo, aluguer de equipos de medida e tarifas horarias. Dúas festas gastronómicas leváronnos a pasada fin de semana ata Mariña e ata Terracha. O berberecho ou chícaro en Foz e a galiña de Mos en Castro de Rei fixeron as delicias dos numerosos visitantes que aproveitaron a cita para probar estes manxares do mar e da terra e mesmo reivindicar a súa produción nas súas zonas de orixe, a Ría de Foz e San Xiao de Mos. Foz e Laredo renovaron as súas relacións de irmandade na 7ª festa do berberecho que este ano pregonou o presidente de Cantabria. Miguel Ángel Revilla aproveitou a ocasión para amosar o seu apoio ao Concello de Foz na recuperación do chícaro e mesmo idear unha receita que o ligue ao bocarte. Voy a ver si soy capaz de hacer un maridaje de un plato, porque hago algunas incursiones en la cocina, de anchoa con berberecho. O sea, que fuera una especie de plato que uniese más Foz con Cantabria, ¿no? Un maridaje de la anchoa con el berberecho que creo que ya tengo la idea de que tiene que ser al vapor con una anchoa de Cantabria. Y podría ser un pincho extraordinario que a lo mejor el año que viene le probamos aquí. A proposta de voltar o cultivo do berberecho na Ría de Foz conta cos parabéns dos veciños dos dous povos irmáns que acudiron a degustar o bivalvo. Íbamos aquí a cogerlos e llevábamos una lata de sardina grande y aquí mismo en la ría los cogíamos. Un poco de fuego y ya los comíamos. Venimos desde Laredo, Cantabria, Y los berberechos, hacía muchísimo tiempo que no comía unos berberechos, porque en nuestra ría, la ría de la Son, de la desembocadura entre Laredo y Santoña, desaparecieron desgraciadamente hace muchos años. Como a vosotros, pero vosotros lo estáis recuperando. Esperamos hacer nosotros eso mismo. Unhas 5.000 persoas deronse cita no peirao focense para homenaxear o chícaro. Os alumnos da Escola de Hostalería de Foz participaron un ano máis na elaboración dos diferentes pratos deste manxar rico en sodio e minerais. Outra das citas gastronómicas desta fin de semana foi a exaltación da galiña de Mos, celebrada na parroquia que lle deu o seu nome, San Xiao de Mos, en Castro de Rei. Expuxéronse 50 exemplares desta raza autóctona que acaparou todas as miradas dos presentes e dos flases, algo do que se decataron os seus criadores. Eu vexo que a xente que lles está gustando moito, mira que bonitas, mira que galo máis bonito, ou seña que oían falar delas pero que non as conocían. É que esta xoia de Mos, que estivo nas últimas décadas ao borde da súa extinción, ten unhas cualidades únicas. O tamaño dela xa é grande, como ves, e despois ten que ser marrón clariña, canto máis clariña é, máis auténtica é, que non teña plumas blancas nas alas e que non teña plumas negras no cuello. O Concello, co apoio dos veciños e da Asociación de Criadores que recuperou a raza, decidiu brindarlle un día no calendario para a súa posta en valor.
E desde o Concello nos parecía oportuno que había que facer unha exaltación, que había que poñer en valor un produto que era noso, que pode ser un recurso económico a maiores, e por eso facemos esta primeira expo degustación da Galiña de Mos. O primeiro en pregoar esta primeira edición que congregou a máis de 700 persoas foi o periodista lucense Arcadio Silvosa, natural de alí. E como non podía ser de outra maneira, a festa terminou na mesa. Que está buenísimo. Está un regalo, vamos, e además comida abundante, bebida, de todo. Aquí, vamos, os que ben atendido, camareros, todo. Dios deixe durar moito a organización deste evento tan bonito que é, de verdade. Está moi boa. Os responsables foron 3 restaurantes da zona que repartiron 600 kilos da ave servida en salsa e o ajillo. 200 kilos por restaurante. O éxito desta saborosa carne non pasou desapercibida nin para os máis pequenos.